Nun mundo cada vez máis cambiante e global, onde a tecnoloxía avanza a un ritmo vertixinoso, a transformación digital converteuse nunha necesidade para as empresas galegas. Digitalizarse non só é modernizar ferramentas, senón tamén repensar a forma de traballar, mellorar a experiencia do cliente e garantir a sustentabilidade a medio e longo prazo. A transformación digital permite automatizar procesos, reducir custos, mellorar a eficiencia, ofrecer produtos e servicios máis personalizados, ademais de, grazas á análise de datos, tomar decisións máis intelixentes e responder de forma máis áxil aos cambios no mercado. Os beneficios dunha transformación digital son indudables. Mellora a eficiencia operativa, eliminando todas aquelas tarefas repetitivas. Toma de decisións máis acertadas, grazas á inteligencia de datos. Servicios máis personalizados ao coñecer as necesidades reais dos clientes. Novos modelos de negocio baseados en plataformas digitais e persoal máis formado e motivado, unha cultura digital consolidada. Pero non todo vale no proceso de transformación digital. Hai certos erros comúns que convén evitar. O primeiro deles é a falta de obxectivos claros. Iniciar a digitalización sen ter unha visión definida adoita derivar en investimentos pouco útiles e ferramentas pouco axeitadas para a empresa. Non identificar os procesos críticos fai que nos centremos en procesos secundarios, olvidando os procesos que realmente impactan na rendibilidade da empresa e, polo tanto, non os optimizamos. Descoñecer as necesidades reais dos clientes, que fai que lles ofrezamos solucións pouco axeitadas que xeran frustración e pouco valor añadido. Custos adicionais e retrasos derivados dunha mala planificación, que adoitan terminar en modificacións das solucións para adecualas ás empresas. Falta de integración de ferramentas. Isto o que xera son ineficiencias nos procesos, pero sobre todo silos de información que impiden analizar toda a información da empresa de xeito global. E non implicar o equipo. E o último dos erros é un dos máis importantes. A transformación digital require formación, require colaboración. Sen iso, haberá resistencia no equipo da empresa. Unha vez que coñecemos os beneficios da transformación digital, así como os erros a evitar, proponse un sinxelo enfoque de implantación en 3 etapas. A primeira delas é unha diagnose, é analizar os ámbitos fundamentais da compañía, dende o punto de vista da estrategia, procesos, persoas, relación co cliente e tecnoloxía. A segunda das fases é o plan de transformación. Tras analizar os procesos e o resto dos ámbitos, detectamos unha serie de oportunidades que derivan en unhas solucións a implantar. Na folla de ruta, calendarizamos estas actuacións, ademais de asignar responsables, asignar recursos e definir os indicadores de seguimento. Polo tanto, a transformación digital non só é cuestión de tecnoloxía, tamén é de cultura, de estrategia e de liderado. Require planificación, compromiso e o apoio de toda a compañía.